Boas tardes, eu sou o irmão Juan José Santos Rivas, eu sou español, falo español e teño necesidade de falar a lingua portuguesa con un forte sotaque español. Atenção, é unha cuestión moito importante. Poden persoas con deficiencia exercer ministerios cristãos? Sim, poden e deben. Na Biblia non há impedimento para persoas con deficiencias físicas ou mentais desempeñaren calquer ministerio ao servicio da palabra de Deus, se sentiren o chamado de Deus. Antes de máis, debemos recoñecer que ao longo da historia evoluímos no noso coñecemento científico sobre o tema das deficiencias físicas. É claro que na antigüedade apenas os visíveis ou físicos eran coñecidos. Outros, os psíquicos, embora existeran, non eran coñecidos. Aqueles que acreditan, por exemplo, que unha persoa cega, cosa ou con un brazo só non pode realizar traballos ministeriais como pastorear, reférense a Levítico 21, 17, 21, onde diz: fala con Arán e disle: nenún dos teus descendentes ao longo das súas gerações que tiver cualquier mancha se aproximará para ofrecer o pão do seu Deus, pois nenhum homem en que haya defeito se aproximará. Un homem cego ou coxo ou mutilado ou exagerado, ou un homem como o pé partido ou mao partida, ou con corcunda, ou con un anao, ou que ten unha nube no ollo, ou que ten sarna, o peito do peito, ou un testículo magoado, ningún macho da descendencia de Arán en quen haya mancha se aproximará para ofrecer oferendas feitas pelo fogo ao Señor noso Deus. Há un defecto, non se aproximará para ofrecer o pão do seu Deus. Agora, vamos a analizar o que é dito ali, que eles non conseguiran aproximarse das oferendas queimadas presentes. Non podían aproximarse do altar para desempeñar funções consideradas sagradas, mas podían e debían realizar outras tarefas e podían comer o pão do destino aos sacerdotes, pois eran sacerdotes. Foran guiados a exercer o seu ministerio noutras funções que tamén eran altamente necesarias. A exigencia de perfeição física simbolizaba a necesidade de santidade e a necesidade de se apresentar o máis perfeito posible perante Deus. Estas persoas non foran de todo negadas como sacerdotes ao servicio de Deus e da comunidade judaica. Mas argumentar que tais persoas non poden exercer ministerios cristãos é negar probas claras e demostrar un elevado grau de ignorancia bíblica esmagadora por parte daqueles que impeden os deficientes de servir a Deus ministerialmente. Si ele os chamou a facelo. En primeiro lugar, estamos a lidar con o sacerdocio levítico, ou seja, do Antigo Testamento. Con a vinda de Cristo, as coisas mudan completamente. Jesús non veio da tribu de Leví, é un sacerdote eterno segundo a orden de Melquisedec. O sacerdocio hebraico ou judaico era imperfecto para o ser humano, ou seja, mortal, temporario. Os sacerdotes hebreos deberían servir pelos seus pecados e pelos do povo. Con Cristo ya non é así. Felo de unha vez por todas, para sempre. Por tanto, é máis
do que claro que unha persoa con deficiencia pode perfectamente exercer ministerios porque, embora teña algúns obstáculos coñecidos, iso non debe ser impedimento para ministrar, ya que foi transformado por dentro e é agora un novo ser humano, totalmente libertado da escravidão do pecado pela obra redentora de Cristo. Jesús, non sendo da tribo de Leví, esa antiga regra é abolida. O sacerdocio hebraico desapareceu completamente con a destruição de Jerusalén e do templo judeo en 70 depois de Cristo, as mãos do general romano Tito. Todas as normas sacerdotais de Levítico ya tiñan sido abolidas ou outras absorbidas por Cristo na cruz e na resurrección. Alén disso, aqueles que impeden que cristãos sinceros que desean servir a Deus públicamente de exercer o seu ministerio a pesar dos seus impedimentos ou do que a sociedade considera defeitos, están apenas a demostrar que son eles os problemáticos, debido a súa cegueira espiritual. Son os obstáculos que impeden a aqueles llamados a servir Deus ministerialmente, mesmo que teñan deficiencias evidentes. Tal vez o imperfeito sella aquele que, tendo todas as súas capacidades físicas e cognitivas dentro da norma generalmente aceite, está a dificultar a aqueles que perante Deus foran aperfeccionados para tal ministerio. Mesmo que a sociedade humana non os considere adecuados. Pode surgir o paradoxo de que un cego aleijado o coso ou nunha cadeira de rodas serve correctamente ao Señor e aínda así aqueles que non tenen un destes impedimentos son un obstáculo para eles. Por tanto, se foren un obstáculo, están a cometer desobediencia, rebelión, ou sella, pecado contra Deus. Así. Deus non julga pelas apariencias, mas pelo interior de cada unha. Somos unha especie caída por causa do pecado original, e iso faz con que envolvamos unha enorme multiplicidade de dificultades de todos os tipos. Mas fomos redimidos por la sangue derramado de Cristo na cruz, que tornou cada persoa, hombre, muller, deficiente ou non, apto non só para entrar diante de Deus, mas tamén para o servir a palabra de Deus. Non encontro calquer base bíblica para impedir estas persoas de acceder ao traballo ministerial, non só aquelas consideradas menores, mas tamén aquelas que consideramos ter maior impacto no servicio da Igreja cristã. É totalmente verdade que Deus tamén cura defeitos físicos, vemos iso ao longo da Biblia, mas iso non significa que aqueles que non foran curados segundo os patróns que temos como cristãos non podan posar servir ao Señor segundo o padrón que Él ten. Aínda máis se as súas vidas deren os frutos pertinentes marcados na Biblia e levaren unha vida cristá normal e plena perante o Señor. Alén disso, Deus cura-os segundo a súa vontade, mas non está obrigado a facelo segundo os nosos padrões humanos. Por iso ás veces a curas físicas e outras veces non a curas físicas. Por iso, a Igreja sofre un problema de falta de crecimiento espiritual, ou seja, o que poderíamos llamar infantilismo espiritual, cando recusa aceitar que aqueles con algunha deficiencia afirman que non poden servir ao Señor en tarefas ministeriais, algunhas delas como o pastorado. Agora, sellamos honestos, faltanos coñecimento do que son deficiencias físicas
psíquicas. É claro que existen moitos variados aspectos. É un tema longo e vasto para o cal non temos espazo suficiente neste comentario. A comunidade cristá nunca pode recusar ou tornar imposible que calquer persoa con deficiencia teña acceso ministerial, mas debe saber que tipo de deficiencia e orientala para os diferentes ministerios que pode exercer para os quais foi chamada esa persoa en concreto. Ou seja, facilitar en todos os momentos o seu grande desejo de ser úteis ao servicio da obra de Deus. Nunca os impedir, nunca se opor, nunca os impedir e nunca forzarlos a permanecer apenas como ouvintes e non como executadores da palabra de Deus. Porque o pastor o ministerio que o faz con eles mostra que aquele que é realmente impedido de exercer como pastor ao ministerio de Deus é ele e non o deficiente. O sea, neste caso, brincando con palabras, a persoa con deficiencia auténtica para servir a Deus é aquela que, mesmo sendo líder pastoral, ancião ou membro destacado dunha igreja, relega a persoa con deficiencia a un lugar na igreja como se fose un vaso decorativo máis inútil con flores. Temos de ser moito cuidadosos con esta cuestión, porque é altamente sensible e certamente podemos causar moito mal se julgarmos mal aqueles que, segundo nos, son deficientes. Cal é o argumento para impedir unha persoa cega de ser pastor? Si así o sente, mesmo demostrando que ten capacidade espiritual para o ser pastor? Un alegado mau testimonio? Un alegado mau testimonio? O sea, que as persoas o critican e discuten. Falas de cura e es cego? Haberá sempre aqueles que, por unha razón u outra, nos criticarán, mesmo que sexamos 100% das nosas facultades físicas e cognitivas. Mas tamén haberá aqueles que, precisamente por seren deficientes, serven ao Señor a pesar da dificultade acrecida, louvan e glorifican a Deus por facer destas persoas un exemplo constante de melloría persoal e social e pode ser exemplo de autoaperfeccionamento para todas outras persoas. Gosto moito de ver os Jogos Olímpicos, mas gosto máis de ver os Jogos Paralímpicos. Ficamos maravillados se recoñecemos cando unha persoa con deficiencia, sen un brazo ou unha perna, se torna un grande atleta paralímpico capaz de realizar feitos que temos todos e somos incapaces de facer. Apoiámosla e admirámosla como debe ser. E aínda así negamos a un cego un ministerio para o cual o Señor o chamou, porque, segundo os nosos criterios, ele non está cualificado para ensinar. Si un atleta cristán paralímpico sen pernas, por exemplo, é capaz de gañar medallas de ouro ou en natación, díganme por que razón absurda e estúpida non pode candidatarse a pastor evangélico si sentir o que facen? Iso é un completo absurdo. Por outras palabras, gritamos de alegría cuando un atleta paralímpico con deficiencias graves y que representa a nosa nación internacionalmente triunfa perante todos facéndonos orgullosos dele e aínda así impedimos o traballo ministerial de persoas con deficiencia que están perfectamente aptas a servir a causa del Evangelio. Coñezo varios casos, de persoas con síndrome de Down que tiveran de superar inúmeros problemas do tamaño de montañas.
para progredir y seren plenamente aceites na sociedade humana. Muitos deles obtiveran doutoramentos en diferentes universidades. Son abogados, profesores do ensino secundario. Si algún deles se converter a Cristo, son habilidosos para ensinar ainda mellor do que moitos que non ten dado con bons resultados espirituales. Por que os impedir súa labor, o seu traballo no servicio de Deus? Por qué? O grande problema é que aqueles que van a ser ministros do Evangelio non son debidamente ensinados sobre deficiencias físicas, sensoriais, cognitivas u outras. Non sei se este tipo de ensino é ensinado nos seminarios bíblicos e seminarios preparatorios para ministerios como pastorado, por exemplo, de diferentes denominacións evangélicas. Non me parece excepto noutros casos. Non me parece excepto en algún caso. É un problema de raíz porque está mal focado desde o inicio. Unha vez visitei unha igreja pentecostal na cidade de Jerez de la Frontera, provincia de Cádiz, de España. Gostei moito da igreja. Era un edificio antigo restaurado para o culto, mas respeitando as paredes antigas. Para alén do meu grande interese pela arquitectura antiga que teño, e pela historia, e pela arqueoloxía, outro aspecto despertou en mí un grande aplauso na miña alma, moi grande aplauso. No medio do servizo, no cual todos participábamos e a igreja estaba cheia, había un grupo de irmãos surdomudos. Estaban todos agrupados máis integrados e un intérprete da lingua dos surdos mudos traducía as letras das canções para eles e, a súa maneira, criados como os restantes, adoraban a Deus tamén. Cando hubo aplausos, tamén o fixeran o segundo a linguaxe sordomuda. Todo o culto foi traducido simultaneamente, igualmente orações. Tamén oraban, mas con o seu silencio habitual. Si alguén quixese testemunhar ou participar de forma máis activa, facíao libremente, con ayuda complementar ou mesmo sen ela, ya que algúns tiñan aprendido a falar sen si ouviren. Todo iso indícame que toda persoa é aceite ao Señor e que todos, absolutamente todos, nós temos a posibilidade de o facer. É claro que ao coñecer os diferentes síndromes e o nivel que a persoa ten, saberemos como os orientar para onde poderán realizar o tan aguardado traballo de servizo. Unha persoa cega integralmente que ten o resto dos seus sentidos encaixados e aínda máis desenvolvida, que posee todas as cualidades, non é exactamente o mesmo que o irmán ou irmá que ten unha síndrome cognitiva diferente e que ten máis dificultades en comprender. O sea, a súa cualidade cognitiva é máis diminuída e con ele ou ela debemos facer un esforzo maior para apoiar. Nestes casos temos que saber integrarlos como calquer outro, e o seu deseño de servicio terá de ser orientado. Por exemplo, se tivese un coeficiente intelectual ligeramente abaixo da media, tal vez esa persoa sirva máis e mellor en algo que le seja adecuado ao servicio de Deus. Claro que pode evangelizar. Algúns facen non moito ben. Há moitos anos, cando me convertí a Cristo, tuve amizade con Pedro. Ele era máis vello do que eu. Sofría de parálisis cerebral. Son persoas cuyo coeficiente intelectual é normal e até máis alto do que o noso coeficiente, mas cuyo corpo non responde desde o nacimento ás demandas do cerebro.
Algunos son encollidos desde o nacimiento, otros consiguen andar, mas ten movimentos espasmódicos incontrolables, torcen a boca, os brazos, etc. O Pedro era uno deles. Naceu totalmente encollido e a súa infancia foi de cadeira de rodas a cama. Da cama a realización de exercicio con apoyo técnico. No entanto, nunca vi a alguén tan dinámico como ele. Tornámonos amigos, fortes amigos. Ele non controlaba ben os brazos e a cabeza, mas era único a evangelizarse. Único a evangelizar. Casa por casa. Ele foi sozinho, non se importaba con o que as persoas dicían dele. Foi feito con evangelos a pregar. Ya en Madrid a miña cidade, participamos nunha campaña de evangelización en masa de varias igrexas unidas, que durou un mes inteiro. Nunha tarde estaba na zona máis baixa, na relva, e tiñamos acabado o culto. De repente, uso unha voz alta vinda do ponto máis alto. As luces estaban acesas porque estaba case escuro. Vello a alguén a ligarme a gritar, mas con grande alegría. Esa persoa mexeu os brazos dunha forma moito extraña. Así. Percebi que era Pedrito, o meu irmão e amigo. Aconteceu que o medio camiño entre ele e eu había unha mãe con unha filla que, ao velo a correr de forma tan extraña na miña dirección e de forma tan descontrolada, asustouse e fugiu acreditando que unha persoa posuída ou algo semellante se estaba a tirar para cima dela. Notei e non dei a maior importancia á pobre muller. O Pedro saltou entre os desgraus e correu para mí dar un abrazo tan grande que pensei que estaba a sofocar pessoalmente. Ya pasaran máis de 40 anos e aínda me lembro do mi bello amigo. No culto, ele era o máis fiel al culto de Deus. Cando saiu para evangelizar, foi o primeiro sempre. Asegúrole que para mí foi un farol iluminador. Cando saí de Madrid, non sabía máis nada sobre ele. Na altura, eu tiña cerca de 20 anos. Ele bateume. O pastor que ele tiña achou que sabía como apoiar e deixáulo facelo. O pastor que el tenía achou como sabía como apoiarlo e deixalo facelo. Non podemos tratar as persoas con deficiencia como si fosen bebés. Non son. Alguns posúen capacidades moito interesantes para a obra de Deus. A unha grande pintora artista aquí en España, unha muller paralizada que tamén ten brazos e pernas completamente paralizados. Oye, é unha excelente pintora a usar la boca, con premios nacionais incluídos. Ela consegue. Non sei se ela é cristá ou non, mas sendo cristá, decide pregar o evangelio con a súa voz e até estar a frente dun grupo de persoas. Por que é que non consegues? Por que? A verdade é que non percebo a recusa. Aqueles que impeden unha persoa cega ou mesmo cosa de pregar na súa igreja apenas porque son cegas ou mancas, deben ver o testimonio do pastor australiano Nick
Bujivik, perdão, Bujicic, perdão, é muito difícil. Na internet, sem braços ou pernas desde o nascimento e depois julgar se o que os impede de exercer ministerios para pessoas com deficiencia é justo ou não é justo. Por esta razón es claro que as persoas con deficiencia poden exercer o seu ministerio sob o mismo protocolo bíblico que outros. Teño un fillo de 34 años con una deficiencia moderada no espectro do autismo. Posúe varios estudos e calificações e já viajou pela Europa para diferentes países. É fluente en inglés sin o ter estudado en academias de linguas. El é crente e coñezo moito ben a falta de apoio das igrexas e a falta de coñecimiento pastoral sobre estas cuestións. Da mesma forma, atesto o isolamento e a incomprensión que estas persoas frecuentemente sofren nas igrexas evangélicas. Muito triste. En todo caso, deseo expor alguna información sobre o conceito de deficiencia física, mental, sensorial que pode ser de gran interés. Antes de máis, vamos a analizar o que significa o conceito deficiencia. Situación da persoa que debido ás súas condicións físicas, sensorial, intelectual ou mental encontra dificultade na súa participación incluso social. É unha definición científica. A deficiencia non é apenas unha característica da persoa que a sufre, mas o resultado de barreiras sociais que impiden o campo do xogo nivelado, tanto a nivel geral como dentro das igrexas. A igrexa, como corpo de Cristo, debe tamén ser, especialmente por esta razón, un hospital para almas damnificadas. Incapacidade. Unha deficiencia é a perda funcional ou anomalía, por exemplo, a ceguera. En canto a deficiencia resulta da forma como esa deficiencia interage con un ambiente non adaptado. A deficiencia humana cría capacidade cristá. A expresión a deficiencia gera capacidade ou a deficiencia gera con capacidade humana reférese á capacidade dos seres humanos de se adaptaren, neste caso cristão, onde a limitación de un sentido ou facultade impulsiona o desenvolvimento e o aprimoramento de outras competencias ocultas ou subutilizadas que poden ser usadas como suceso ao servicio da obra de Deus. Aspectos chave desta perspectiva. Primeiro, aprimoramento das competencias. A falta física, sensorial ou intelectual pode potenciar outras capacidades permitindo que as persoas se adapten e funcionen de formas innovadoras na obra de Deus. 2. A abordaxe humana e cristá. Para alén das limitações técnicas, foca-se na persoa e na súa capacidade de superar desafíos. É aí que o Ministerio Pastoral debe apoiar as persoas con deficiencia e non fecharles as portas. 3. Ação con o ambiente, nese caso, a igrexa. Ação con o ambiente. A deficiencia intelectual, por exemplo, expresa-se en acción con o ambiente, porque un ambiente máis accesible reduz limitacións, aumentando a capacidade de funcionar ao servicio da obra de Deus. Pastores, ollar isto. Repito. Acción con o ambiente, neste caso,
na igreja. A deficiencia intelectual, física, por exemplo, expresa-se en ação con o ambiente, porque un ambiente máis accesible reduz limitações, aumentando a capacidade de funcionar ao servicio da obra de Deus. Pastores, escutara e ler. Este conceito enfatiza que a deficiencia non define a totalidade do cristão. Este conceito enfatiza que a deficiencia non define a totalidade do cristão, mas sim como ele ou ela enfrenta os desafíos do ambiente con que se relaciona. Joan 9, 39, 42. Jesús dice: para julgamento vin a este mundo, para que os que non ven posan ver, e os que ven posan ficar cegos. Então algún dos fariseos que estaban con él, ao ouviren isto, dixéranle: tamén somos cegos? Jesús respondeules: si foses cegos, non terías pecado, mas agora porque decís: vemos, vosso pecado permanece. Quen é máis incapacitado? A sociedade que julga e marca, neste caso o ministerio espiritual, ou a persoas con deficiencia máis o crente convertido? Quen é máis incapacitado? A sociedade que julga e marca, en este caso o ministerio, ou a persoa que ten unha deficiencia e é crente convertido? Comprendo que aquí neste caso do Evangelho o milagro do doente confrontou os fariseus especialistas na lei que non recoñeceran algo obvio. Eles eran os verdadeiros cegos, non o curado. Foi a mesma afirmación farisaica que os condenou. Si foses cego, non terías pecado, mas agora, porque dices, vemos, o vosso pecado permanece. O que quero dizer con isto é que debemos ter moito cuidado ao negar a unha persoa con deficiencia a posibilidade de servir a Deus sin sentir chamada para o ministerio, ou se quiser facer algo na igreja para a obra de Deus, e se os seus frutos espirituales demostraren o seu deseo. Se esa persoa ten frutos espirituales, de acordo con Gálatas 5:22, non sellamos como os fariseos. Precisamos de máis información sobre a inclusão das persoas con deficiencias no funcionamiento das igrexas. En suma, na obra de Deus, nem todas as persoas con deficiencia poden servir de unha forma ou de outra. Existen moitas deficiencias con os seus niveis, mas poden servir de forma diferente consoante as súas propias cualidades e as posibilidades, tal como aqueles que non ten deficiencias. Si temos de deitar fora todos os nosos conceitos arcaicos sobre este tema trascendental, vamos facelo. Vamos ser corajosos, sen medo, mesmo que teñamos de enfrentar todo o tipo de críticas persoais. Desde que a persoa con deficiencia se conforme no seu traballo, a doutrina bíblica sólida e os seus frutos estean de acordo con a Biblia, ela terá suceso, tal como os outros, sen máis, sen menos. Estoy disponible para todos os cristãos interesados neste tema, pastores, misionarios, responsables da igreja, profesores da escola dominical, etc., homes e mulleres. Lidero un curso de formación para todos disponible no Facebook, intitulado en español Obediencia a Deus en tempos difíciles. Está en español. Pode escribirme no email seguinte en calquer idioma. Importante, proyectologos2013 @yahoo. Teléfono WhatsApp
34 6 6 3 3 7 2 0 5 4 2. Bueno, eu teño escribido el número telefónico e dirección tamén de correo electrónico. O meu Facebook é Juan José Santos Rivas. En español, portugués, si o Joao yo sé, pero es español. Juan José Santos Rivas. Obrigado, que Deus vos abençoe. Muito obrigado. Perdão por meu miño forte sotaque español.